As pousadeiras do rei. Era unha vez un rei que un día puxo a coroa na cabeza do seu traxe. Todas as mañás iba a almorzar ao comedor. Pero antes de sentarse, «Ai, quítamo!», berrou o criado. Pero o criado pensou que só era un criado, era un pouco importante para tocar as pousadeiras do rei. Entón foi buscar o conde. O conde, que estaba cortando os calcetins, nada máis oír ao criado saiu pitando. Eles atravesaron pola cociña. Entón o conde, cunha leituga na cabeza, preguntoulle ao rei: «Que pasa, maxestade?» E o rei contestou: «Ai, quítamo!». Pero o conde pensou que só era un conde, alguén pouco importante para tocar as pousadeiras do rei, e foi buscar o marqués. O marqués, que estaba saltando na cama, nada máis oír ao conde saiu pitando. Eles atravesaron os vertedoiros, esnaquizando a luz a toda. Cando chegaron ao comedor, o marqués preguntoulle: «Que pasa, maxestade?» E o rei contestou: «Ai, quítamo!». Pero o marqués pensou que só era un marqués, alguén un pouco importante para tocar as pousadeiras do rei. Entón foi buscar o duque. O duque, que estaba contando as moscas do seu cuarto, nada máis oír o marqués, saiu pitando. Eles atravesaron o curral e saíron moitas plumas das galiñas. Cando chegaron ao comedor, o duque preguntoulle ao rei: «Que pasa, maxestade?» E o rei contestoulle: «Ai, quítamo!». Pero o duque pensou que só era un duque, un pouco importante para tocar as pousadeiras do rei. Entón foi buscar a raíña. A raíña, que tiña unhas gafas para quitarse os pelos da súa barbilla, nada máis oír ao duque saiu pitando. Eles atravesaron pola sala de música, por onde se bailan os bailes de salón, pola biblioteca e por moitos sitios. Cando chegaron ao comedor, a raíña preguntoulle: «Que tes, Paco?» E o rei contestou: «Ai, quítamo!». Pero a raíña pensou que as raíñas tiñan cousas máis importantes que tocarlle o cubo ao rei. Entón deu a volta e se foi á súa habitación. Entón o marqués tivo unha idea e dixo: «Xa sei, farémolo entre todos». Entón o criado agarrou o duque, o duque agarrou o marqués agarrou ao conde e o conde, cos ollos pechados e coa man estirada, quitouseo. E o rei suspirou: «Que alivio!». E todos suspiraron a coro: «Que alivio!». E colorín colorado, as pousadeiras do rei foi rematado.